Todo comezou cando a profe nos dixo que neste curso íamos aprender moitas cousas sobre Rosalía de Castro. Pero aquela frase quedou gravada no meu imaxinio. Rosalía é poesía. E fixemos un libro form con os seus poemas e recitamos algúns de memoria. Pero aquel día, ao chegar a clase, quedé abraiado. Enriba da mesa había unha maleta bella. Unha maleta bella! A mestra explicounos que aquela maleta fora da súa avoa Lola, que no ano 1920 emigrara a Argentina, e contóunos unha historia moi bonita. Entón, xa non aguantei máis e díxenllo a todos. Eu tamén marcho para Buenos Aires. Os meus pais van traballar ali. Na maleta fomos guardando os poemas de Rosalía que falaban de emigración. Pero aquel era o meu. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vistas dos meus ollos, non sei cando nos veremos. As palabras golpeaban forte na miña cabeza. Miña terra, terra onde meu criei, hortiñas que quero tanto, figueiriñas que plantei, pragos, ríos, alboreras, pinares que move o vento, pasariños, piadores, casiñas do meu contento. Muiño dos castañales, noites claras do lugar, campaniñas timbradoras da igresiña do lugar. As moiñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, caminiños entre o millo, adiós para sempre, adiós. Adiós grolla, adiós contento, deixo a casa onde nací, deixo a aldea que conoso por un mundo que non vin. Deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero, quen pudera non deixar. E de súpeto, eureka! Xa o tiña! Adiós tamén, queridiña, adiós por sempre quizais. Dígoche este adiós chorando desde a beiriña do mar. Non me olvides, queridiña, sin morro de escoitar tantas leguas mar adentro, miña casiña, meu lar. Meus pais e máis eu marchamos e con nós a terra levamos naquela bella maleta que tiña un montón de anos.